Bos días a todos e a todas. Como ben sabedes, este ano o autor homenaxeado no Día das Letras Galegas é o escritor Manuel María. Naceu en Outeiro de Rei en 1929. A Terra Chá foi a fonte de inspiración de moitas das súas obras. Poeta, narrador e dramaturgo, puxo a súa obra e a súa vida ao servizo da defensa e promoción da lingua e da cultura galega. Ides presenciar unha representación dunha das súas obras, As aventuras e desventuras dunha espiña de toxo chamada Berenguela. Segundo palabras do autor, unha das súas pezas teatrais máis preferidas. De Carballo, aremada do ar, a leve pinga do orballo sobre min se vén pousar. Eu son a Espeña de Toxo, Espeña de Toxo Arnaiz. Aínda que teño cara fera, nunca fixen ningún mal. Feridora, fera, manca solta o teu xeito de agulla, as andoriñas foxen de ti. Eu son mol, doulle posada aos paxaros. Teño feitura de agulla porque así son máis delgada, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo pola primavera as miñas flores marelas. As miñas flores, para que saibas, son o sorriso da primavera. Os remureiros son meus amigos. Ti non tes amigos, soñas esperta. Co meu coitelo afiado ao filo azul da mañá. O ar queda cortado e faise entón claridade. Estás armada para facer o mal. Quero ser a túa amiga. Imposible. Por qué? Porque non. Iso non é razón. Son unha señora moi señoreada, amiga do vento e máis da xeada. Eu estou no alto, nun trono sentada, e ti estás no chan e non vales nada. Pamplinas. Envexa, tesme envexa, a miña cor verde dálle jalivar ao azul do ceo para que envexas. Eu non che teño envexa nin a ti, nin a ninguén. E non me cambio por ningunha folla de carballo. Que máis quixeras ti? Presumida. Insúltasme, fáltasme ao respeto, a mí, que son unha señora folla de carballo. Non che falto en nada, non sexas enredosa e trapalleira. Es ti que me tiras do xenio. Cara famenta que esgándote, relloto con meus dentes a xeito de serra. Que medo, atrévete, abusona. Que te maio? Mira que queredes matar e esfolar a foliña de carballo. Perdón, señor garda, eu non fixen nada malo. Foi ela quen me acometeu, xúrolle que non voltarei. Cousa máis cativa xamais vin. Eres unha espiña feroz e ruín. Non fixen nada malo, eu nunca me metín con ninguén. Agora que te ves perdidiña, faste a mosca morta, se non vos coñecera eu. Todas as espiñas espiñades, é verdade ou non? Non espiño a ninguén, son boa e pacífica. Sí, imos ver. Ti vas á misa? Non. Cumpres co precepto, pagas a renda e fuches o servizo? Non. E aínda si dis que es boa. É que eu non son unha persoa, que son unha espiña. Entón es unha espiña, es mala. E dalle. Colle un respeto que son o garda e se quero meso por ti. Sí, señor garda. Andando, xunta do xuiz. Teña piedade de min, que non fixen nada. O único que fixen foi defenderme. Sí, xa o sei eu. Andando! Como te chamas? Chámome Berenguela. O podes o meu padriño e así está a miña madriña. Aínda que non sei se será ao revés. Así está meu padriño e... Iso non me interesa. Respóndeme sí ou non ao que che pregunto. Sí, señor xuiz. Así que lle pegaches a folla de carballo, eh? Abusas de que es unha espiña feridora. A pobre folla de carballo non ten con que defenderse. E ti vas e... Eu, señor xuiz... Ti calas. Eu son o xuiz e polo tanto que fala, entendiches? Sí, señor xuiz. Despois de lle cometeres ferozmente a pobre infeliz folla de carballo, aínda tes a cara dura e a sinvergoñería de replicarme. Eu non replicaba. Non é, e logo non me está a replicar a min, que son o xuiz. Mira, non me cabrees, estou perdendo a paciencia. Como me cabrees, heiche cara o cabelo. Eu non fixen nada. Esta muda, e aínda te atreves a mentir diante de min, maleducada, larpeira, asasina. Clemencia, perdón, señor xuiz. Sí, agora mudas de trécola, porque te ves perdida, moi tal e que sei eu. Mesmo diante da xustiza obras con torta e malicia facéndote a inocente. De momento vou facer un escarmento exemplar e competente para exemplo de toda a xente. Antes de mandarte para a cadea, pagarás as atrocidades que cometiches. Voute mandar xunto ao alcalde para que te dea unhas leccións de tiranía, a ver se saca algún proveito de ti. Cousa que dubido. Eu son o alcalde, dono da alcaldía, e se quero, déixote sen cidadanía, e ademais, expúlsote da cidade. Sí, señor alcalde. Se me peta, mando poñer fóra do meu termo municipal, concello ou axuntamento, como prefiras. Sí, señor alcalde. Imos ver. Ti estás no censo? Sí, señor alcalde. Estou censada como ben rústico. Ai, logo, ben. Pagas o alcantarillado? Non, señor alcalde. E a recollida de porcallado? Non, señor alcalde. E pagas os dereitos de voladizos? Non, señor alcalde. E a baixada de canalóns? Non, señor alcalde. Non, señor alcalde, non, señor alcalde, que non nin que puñetas. O que es ti é un indesexábel. É que eu non teño casa nin ando pola cidade, servidora vive no monte. O que es ti unha anarquista, unha separatista, unha vagamunda, unha drogada, unha espiña de malvivir. Iso é o que es. Eu... Señor recadador, veña a cobrar os trabucos a esta espiña rebelde. Eu son o recadador da recadación. Encho a miña bolsa e o meu bolsón. Recado diñeiro con tal de cavar, sexa de papel ou sexa de metal. Quero que me pagues todos os trabucos. Comigo non valen nin mañas nin trucos. Eu non teño diñeiro. Non, eh? Non. E non tes quen cho preste? Non. E non terás un eido, unha navalla, unha camisa, un dente de ouro ou, eu que sei, unha entrada de fútbol? Non, non teño nada. Non é posíbel. Eu teño que cumprir coa miña obriga e cobrarte os trabucos e impostos, ademais dos recargos. Mais non tes nada de nada. Cavila o ben. O único que teño é o amarelo das miñas flores. Agora non dispoño de ningunha. Teño que agardar a que chegue a primavera. Que pecado, que herexía meirande. O amarelo das túas flores non vale nada. Que pecado. Teño que chamar polo crego para que esconsula este herexe. Señor crego, señor crego. Ai, espiña de toxo. A que ollo con noxo? No poder do mal, no lume infernal baixo a pouta de Belial. Espello de concupiscencia, tulla de incontinencia, celeiro do pecado que vas contramandado sementando a guerra pola faz da terra. Di amén. Amén. Máis forte, máis forte. Amén, amén, amén. Verdadeiramente esta espiña de toxo ten o demo metido no corpo. Arrenégote, Satanás. Ai, Dios me lo perdoe. Salva sea la parte. Amén, amén. Garea, estou desexando perderte de vista, deixarte xa dunha vez no lugar seguro. Non tires tanto, que me manca. Non estou ben merecido. Todo é pouco, pérdensas voar. Eu non fixen nada. Se non me coñecera eu esta trécola. Imos, que non teño tempo que perder. Teño que ir a ver as miñas funcas, ao Carrazúa, ao Blusas, ao Arañeira e onde me pete. A moitos lugares vas. É que teño moita sede. O que che pasa é que es un bébedo. É un bébedo, mira as túas palabras que son unha autoridade. Que máis quixeras? Se me deixas fuxir, douche un boco de viño. E onde o tes? Agora non o teño, daríacho así que me deixases fuxir. Olla tes lista. Andando para a cadea. Eu non fixen nada, eu son inocente. Sí. Espiña é inocente, inocente como na boda semente. Eu son o carcereiro da cadea principal, o que custodia o rateiro, o ladrón e o criminal. Por pericón e boa prea, espiña toda ruín, tes 100 anos de cadea, ben guardadiños por min. Non entendo nada. Eu non lle acometín a ninguén lle faltei. Que injustiza máis grande. Non chorabas cando lle acometeches a folla de Carballo. Asasina, estarás nesta cadea de que se che pudran os osos. Vas botar 100 anos e un día nesta cadea. Non hai xustiza. Eu non lle acometín a folla de Carballo nin a ninguén. Son de natural pacífico. Aínda tes que dicir. Desvergoñada, anarquista, dexenerada, separatista, tentabas esborrallar a cultura e a civilización. Mentiches ao xuiz, burlácheste do crego, non respetaches ao señor alcalde, negaste a pagar impostos e trabucos, e aínda dis que non fixeches nada. Menos mal que para algo estamos os gardas e os carcereiros. Eu digo a verdade, non hai dereito ao que facedes comigo. Aí quedas, presa e ben presa, atada e ben atada. Eu vou botar o subastado cos meus compadres, os gardas. Ja. Ai de min que son perdidiña. Levo cadea para anos e anos, aquí, detrás destas reixas, destes ferros, irei esmorecendo pouco a pouco, murchándome, sen esperanza de voltar a ollar a luz do sol. Espiña de toxo, espiniña de toxo, berenguela, berenguela. Quen me chama? Son eu, o espírito do monte, que veño por ti, non me recoñeces? Claro que te recoñezo, mais como poderei fuxir? Teño poder para iso e para moito máis, por iso son un espírito. E non darán comigo? Non teñas medo, os teus perseguidores nada poderán facer contra ti nin contra min. Fóra de asfalto, eles non son ninguén. Non te fíes, teño todo medido, espiado, catastrado, contabilizado, apuntado nuns libros. Eu levareite á bouza máis sedosa, ao monte máis perdido. Alí terás por compañeiras as nubes que pasan, os animais ceibes, os aires puros e vagabundos. Alí serás libre. Libre!